A primeira tentativa de que as cantareiras ou a poesía popular fose o obxecto do Día das Letras Galegas foi en 2023. Unha idea que tivemos e que eu compartín con Antón Santamarina. Tiña un pouco de reticencia porque non se adecúa moi ben o que son o estatuto de nomeamento de persoeiro das letras galegas. É un autor morto, polo menos hai 10 anos, e neste caso do que se trata é de transmisoras dunha lírica, e ademais dunha lírica que non é de autor, senón dun autor anónimo. E tiña un pouco de reticencia, pero apoiei a candidatura, naturalmente, pareceume moi ben. Aquel ano era o segundo ano que se propoñía Luisa Villalta. Entonces, aí Luisa Villalta, pois, co beneplácito e co consenso de todos. Entón, o ano seguinte, pois, volvemos a presentala, axudaron tamén Marilar Alexandre, Rosario Álvarez, Fina Casal de Rei, e desta vez quixemos que fose unha candidatura esencialmente feminina, porque pois axuda a equilibrar un pouco máis unha balanza que aínda está moi desequilibrada. E creo que pode ser un éxito grande, de feito xa está nunha repercusión grande, incluso antes de que se celebre o acto das letras galegas. É dicir, non estou nada arrepentido de ter asinado esa candidatura.